Hoxe imos a facer un guiso tamén tradicional. Vamos a facer unha carne de cabalo de pura raza galega, de potros neste caso, cunhas fabas. Temos a carne de potro galego, sírvenos calquera peza que teña un poquinho de osos, da falda, de lomo baixo, da cadera, é dicir, a parte da carne que máis vos guste. Despois vamos a facer un sofrito típico con pemento, cebola e tomate. Vamos usar neste caso xa as fabas xa cocidas, co cal nos aforramos ter que estar a cocelas previamente. E despois vamos a condimentar con un poquinho de pimentón dulce, de sal, de comino, unhas fías de azafrán e pimenta. Temos xa a carne xa con ese cor branquecino, que vamos a engadir sería o tomate relado. Remexemos un pouquinho. Vamos a engadir xa un poquinho de pimenta moída ao gusto. Vamos a engadir un poquinho de comino moído, un poquinho de pimentón dulce e o sal. O sal podedelo engadir agora ou podedelo engadir aquí ao final, non? Pero nunca cando a carne está sin dorar. Engadimos sal, remexemos. E o que vamos a engadir xa é un caldiño de verduras, un caldo de carne ou senón auga, hasta cubrir a carne. E vamos a deixar cocer durante uns 20 minutiños, hasta que vexades a carne blanda. Temos aquí un sofrito feito a base do pemento vermello e da ceboliña, ben frito, e cando esteo que vamos a engadir a carne. Neste caso non fai falta dobrarla previamente. Vamos a deixar que se vaya facendo pouquinho a pouco. Unha vez que estea xa a carne collendo cor, o que vamos a engadir é o tomate. Neste caso vamos a facer rallado para que se nos faga máis, e vamos a deixar cocer. Temos xa a carne xa con ese cor branquecino, que vamos a engadir sería o tomate relado. Remexemos un pouquinho. Vamos a engadir xa un poquinho de pimenta moída ao gusto. Vamos a engadir un poquinho de comino moído, un poquinho de pimentón dulce e o sal. O sal podedelo engadir agora ou podedelo engadir aquí ao final, non? Pero nunca cando a carne está sin dorar. Engadimos sal, remexemos, e o que vamos a engadir xa é un caldiño de verduras, un caldo de carne ou senón auga, hasta cubrir a carne. E vamos a deixar cocer durante uns 20 minutiños, hasta que vexades a carne blanda. Agora que temos a carne cocida, o que vamos a engadir as fabas, simplemente que quenten e plato listo. E vamos agora a emplacar. Temos as nosas fabas con carne de pollo galego.